Nicolás Casalcanosa e hoxe vou facer un experimento que saquei deste libro que collí no recuncho de Tambo. O experimento eu o chamo as serpes de cinza. Para este experimento empregamos azucre, un encendedor, alcohol, un prato, bicarbonato, unha culler, un mazo e area. Metemos 4 culleradas de azucre nun recipiente como unha botella cortada e unha cullerada de bicarbonato. Para facelo máis grande, utilizamos 4 culleradas de azucre e unha de bicarbonato seguindo esta regla. Agora botámoslle un pouco de alcohol no recipiente. E collemos a area e a botamos no prato. E agora mollamos a area con un pouco de alcohol. Despois, cunha cousa como un palillo como este, revolvemos un pouco o bicarbonato de azucre. Logo, collemos o mazo e aplastamos un pouco. Sacamos a tapa ao noso recipiente e co mazo empurramos o azucre e o bicarbonato á area. E agora pedimoslle axuda a un adulto e ten que, co encendedor, botarlle un pouco de lume á nosa pastilla. Porque o bicarbonato, cando se quema, descomponse en carbonato de sodio, vapor de auga e dióxido de carbono. En cambio, o azucre produce vapor de auga e dióxido de carbono. E todo isto reacciona e obtense carbono inflado. Ola. Me chamo Mario e soy del CNI e hoxe voy a facer un experimento que saqué de estos libros. Se chama Neve Caseira. Os ingredientes son auga e un pañal. Agora abrimos a auga e achamos ao pañal. Se chama neve caseira porque cando se abre sale a neve. Isto sucede porque o pañal tiene unhas propiedades que absorbe auga e ao abrirlo se semella que é neve.